Compre indicar que non se pode condenar nin recitar a violencia en abstracto. E isto non xa en aras de que se poida concebir como un substrato da natureza humana, como unha dimensión constitutiva do ser humano, co cal a súa condena resultaría estúpida. Sería como condenar o apetito sexual, ponemos por caso. O que se debe facer é poñer couto ás súas manifestacións irracionais, indesexáveis para a vida en comunidade, para a sociabilidade en xeral. Existe unha violencia fundamental, básica, presente en calquer humano, debedora do instinto de vida, ou, en última instancia, mesmo de supervivencia. É dicir, unha actitude mental puramente defensiva con respecto a outro, sen ninguna connotación odiosa ou sádica. A función desta violencia é, pois, preservadora do eu, e está ao servizo da conservación, non tendo, pois, como finalidade a morte, senón a vida. E, como é obvio, dentro desa violencia fundamental, e diremos tamén que fundamentada, é preciso reiterar o seu obxectivo defensivo. Se a violencia é constitutiva do noso mundo, en tanto estamos encarnados, non se pode escoller entre a pureza e a violencia, senón entre distintos tipos de violencia. Respectar a quen non respecta aos outros é, finalmente, desprezar a estes últimos. Absterse a violencia fronte aos violentos é facerse o seu cómplice. Ao condenarmos calquera caste de violencia, situámonos fora do dominio onde a xustiza e a injustiza existen. No caso dunha invasión, por exemplo, ou dunha conculcación de dereitos, está claro que existe unha violencia defensiva que só os idiotas ou os canallas poden comparar co do invasor ou do agresor. Ni Jean Moulin, o grande resistente francés, é o mesmo que Hitler, nin os partisanos italianos, o mesmo que as tropas das SS, nin o Vietcong é asimilável aos señores do Napalm, nin Buenaventura Durruti é o mesmo que Franco. Contra calquera tipo de tiranía, a violencia revélase absolutamente lexítima. Hai estados de necesidade e de lexítima defensa. O principio da non violencia absoluta funda a servidume xunto coas súas violencias propias. O sufrimento humano non debe ser nunca un residuo mudo da política. Antes ben, fundamenta un dereito absoluto a levantarse e a dirixirse contra aqueles que detectan o poder ilexítimamente. A acción simbólica non pode, por si soa, eliminar as crenzas, paixóns, intereses e pulsións dos dominantes, que, como non podía ser de outro xeito, permanecen cínicamente indiferentes aos consellos ou condenas do humanismo abstracto. A angustia debe tornarse cólera para acceder á dignidade. O grau de progreso dunha comunidade pode ser medido pola capacidade na recreación do xesto de Antígona, que consiste, como sabemos, na ruptura por medio da coraxe coa parálise que soporta inmanentemente a angustia. Compre recoñecer que aqueles que se amosan mansos coa tiranía, que se negan a empregar ou a apoiar violencia, non só poden acabar masacrados, eles mesmos, senón que dan unha lección de impotencia contra o mal ás xeracións vindeiras. A violencia serve para frear os verdugos. Desgraciadamente, non habitamos nun mundo de maravillas onde o consenso fose eficaz para a resolución dos conflictos que se presentan unha vez trapasado un determinado grau de forza. E remato con unha cita de Bertolt Brecht, unha proposición de Brecht, repito, e dice: só a violencia axuda ali onde a violencia impera.